Bos días, galegos, galegas e xente del mundo. Vou contar aquí que mandaron aí 2 correos. Bueno, mandaron un por un hostelero que se suicidou, pero eu creo que xa van 7 suicidados, Pero aí non quero entrar porque estas cousas son moi delicadas, a cabeza dá moitas voltas, cada un sabe as súas. Pero, chavales, hai que estar motivados e sempre positivos, O problema, se non ten solución, non é problema. E se ten solución, non é problema. Vale? Sei que non barneder niso, que non se vos pase pola cabeza, que a vida sola é unha. E todos, este preparado esta crisis ou non, todos vamos ir para o mesmo sitio, así que non barneder moito niso, que non mordea a volta a cabeza. Sempre positivos. E para comer sempre ha de haber. Tranquilos, chavales, que para comer sempre ha de haber. E bueno, non estaba vendo tamén, me mandaron aquí o da vacuna, claro, que dicen que está traballando a contrarreloj para fabricar a vacuna. É mentira. Tu sabes que é traballar a contrarreloj? Cando estamos nunha pandemia mundial que todo é tan grave, bueno, queren facer que todo é tan grave, tal igual, que unha cousa que non dan controlado, como quen dicen. Tú se estás traballando a contrarreloj, agora mesmo, por exemplo, aquí en Vigo, todos os hospitales están pechados, pois o que tiñan que facer era estar traballando día e noite xente aí a montarse a laboratorios. Parece que non, pero hai que facer a receta, non? Se teñen a receta, se teñen como vai xa preparada a dosis, que dicen que non se está feito, que non dan producido máis, pois montamos laboratorios. Iso aquí, nunha semana montan 4 hospitales destes que están deshabilitados, que os habilitan para fabricar. Que pasa? Non me interesa, hostia. Isto non me interesa. Ou pensades que interesa? Non me interesa, non me interesa, por algo é. Senón, habendo o billete, e o billete hai, non é? O goberno ten todo o billete ele, Se non ten ele, ten os multimillonarios que están alrededor del, que é todo o mesmo cotarro. O billete hai, non? O billete hai, non? Os cartos non se queiman, non se fan unha hoguera, os cartos están aí. E cando hai unha crisis desta, se hai que fabricar, pois os tipos podían estar facendo hospitales, laboratorios para fabricar a vacuna, en cada provincia xa, como quen dice. Non me interesa, é como a prueba, tú tens que facer a prueba do COVID, eu non sei por que iso. Ahora dicen que van facer un cribado aos pueblos, van facer, da igual, pero donde non fan, por exemplo, aquí que levamos na Caniza, temos que vir a Vigo, se un tipo deu positivo, ten que vir a Vigo, se un familiar deu, ten que vir a Vigo. Hostia, macho. Non, está todo controlado, carallo. En vez de desplazarse menos, non. Está ali un centro médico que hai 4 ou 5 personas, unha a facer aos test, ou 2. Non podes entrar dentro, á porta, como fan aquí en Vigo, á porta. E xa non só tiña que ser na Caniza, en Baleixe, que hai outro concello ali pequeno, para que a xente maior non se desplace. Ali igual, en Arbo igual, en cada pueblo pequeno igual. Non, vimos todos a Vigo ao Meixoeiro para que pareza que haxa máis toda unha pila de coches, unha epidemia mundial, ainda máis, para armar máis alboroto. E ten que estar moi preparado, pero moi preparado. Ao mellor non hai xente cualificada para meter un bastoncillo aquí na nariz e ver se está positivo ou non. Ten que ser unha xente, ten que ser unha xente profesional. Non habrá un profesional para facer iso, que ten que estar todo máis preparado que a Dios, chavales, pero cuidado. Non que me encendo xa, veña, chavales, non me rompade a cabeza que isto é complicado de entender, pero sempre positivos, positivos, Eu estou aquí con unha estrategia de que os cartos tenos un solo, ese é o problema. Hai que intentar quitarlos, os pequenos teñen que empezar a... O grande, cando é moi grande, písate, o pequeno. E que está facendo? O que estaba encima da bota está baixando xa para baixo do pé, pisando. Hai que intentar agancharse a bota do grande, pouquinho a pouco, toda unha estrategia.